Boas tardes a todos, son as 8 da tarde e vamos a iniciar o pleno ordinario do mes de junio. O primeiro presentar a Sandra María García Chenlo, que é a nova secretaria, e, vai estar aquí con nós o máis tempo posible. Logo explico por qué, no outro punto máis adiante. E empezamos coa orde do día xa. Punto 1, dación en conta dos decretos da alcaldía. Estes puntos son de acción en conta. Todos os decretos estes estuveron a disposición dos concelleiros. E, se consideramos, pasamos ao punto 2, que son de acción en conta de informes económicos orzamentarios, que tamén se estuveron dame aquí o teniente alcalde unha nota, me dice que se dan conta da remisión de información económica orzamentaria a través da Oficina Virtual de Coordinación Financiera. O período medio de pago do primeiro trimestre enviado o 30 de 4 de 2021. Informe de execución trimestral do primeiro trimestre enviado o 30 de 4 de 2021. A remisión liquidación do ano 2020. Un informe trimestral tamén do seguimento do plan de axuste do primeiro trimestre enviado o 12 de maio do 2021. Siguiente punto da orde do día, dación en conta ao pleno das resolucións contrarias a reparos do exercicio 2020. Esta resolución estuveron a disposición tamén de todos os concelleiros. Se hai algunha cousa, entendemos que non é para debate. Despois xa falaremos delas. Dación da resolución da liquidación do orzamento 2020. Aquí isto foi tamén a Comisión Especial de Contas, e eu aquí quería facer unha pequena intervención que ao final é a liquidación do orzamento 2020. Decir que houve mellor resultado orzamentario, pasando de 57.400 euros a finais do 2019 a 63.000 euros a finais do 2020. Aumentamos o remanente de tesorería, pasando de 120.234 euros a finais do 2019 a 242.327 euros. E se cumpleu co obxectivo de estabilidade orzamentaria con elevada capacidade de financiamento, que tamén implica cumplir a regla de gasto do ano 2020. E o punto 5, que sería a dación en conta do pleno de asuntos varios. O primeiro é precisamente o que ten relación coa adxudicación do posto de Secretaría de Intervención a adxudicación ao posto de Secretaría de Intervención a doña Sandra María García Chenlo pola resolución do Ministerio de Política Territorial e Función Pública, a resolución de 5 de marzo de 2021 da Dirección General de Función Pública, por la que se resuelve el concurso unitario de provisión de puestos de trabajo reservados a funcionarios de Administración local con habilitación de carácter nacional. Enhorabuena outra vez máis a Sandra e nada, e benvida ao Concello de Dodro. Tamén temos outra acción en conta, que é a de presentación de unha querela contra o alcalde e o concelleiro de Obras, e tendo en conta que esta querela se presentou contra o alcalde e o concelleiro de Obras, está motivada por unha inculpación que tería a súa orixe directa na intervención dos membros da corporación nunha actuación administrativa realizada no cumprimento das funcións atribuídas polas disposicións aplicables á súa actividade como tales membros da corporación. Dase conta de tal circunstancia, coa finalidade de coñecer a designación de abogado e procurador externos que defendan e representen aos membros da corporación de maneira acorde cos dereitos inherentes ao seu cargo. E iso para o suposto de que, se a mesma resultar sobreseída en calquer grado e arquivada, se entendan os gastos xudiciais en que se incorran polos querelados como xerados con ocasión do exercicio das súas funcións, aos fin de ser resarcidos respecto dos mesmos, se houber lugar, como decíamos, a iso. Menciona especificamente que o letrado que asumirá a defensa técnica conxunta dos dous membros da corporación querelados será don Manuel Babío Arcai e a procuradora dona Teresa Maneiro Cés, os cales poderán ser substituídos nas actuacións que correspondan conforme aos seus respectivos estatutos. E non temos máis accións en conta para facer.
Entonces, polo tanto, pasamos ao apartado B, deliberación e acordo, que é a aprobación se procede da acta da sesión anterior, que é a do día 8 de abril. Aquí na acta do día 8 de abril temos que facer constar, antes de nada, na páxina 60 da acta recóllese a presentación dunha moción de urxencia que saleu aprobada por maioría simple, como consta na páxina 61, e na páxina 63 consta a dilixencia da secretaria de intervención que dice: faise constar que no momento da redacción desta acta advírtese un erro na aprobación da urxencia desta moción, xa que foi aprobada por maioría simple e non por maioría absoluta, como se establece no artigo 46 do Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Douro, por lo que esta moción non debeu de tratarse no pleno. E como tal, a vista desta dilixencia, a moción non se tramitou a ningún sitio. A moción directamente morreu despois de finalizado o pleno do día 8 de abril. E, polo tanto, vamos dar un turno de palabra a cada portavoz dos grupos municipales por si desean facer algunha aclaración sobre a acta do día 8 de abril. Portavoz do Partido Popular. Ben, boas tardes a todos. A este respecto, di vostede que este asunto morreu aquí. Non morreu aquí. Porque, como ben vostede sabe, isto douse de traslado á prensa, a pesar de que xa no seu día se lle dou traslado á secretaria que estivo presente neste pleno, o que demostra, pois, a escasa ou a moita catadura moral que ten aquí o equipo de goberno, que, aprobando de xeito ilegal unha moción, ten a cara dura de dar traslado á prensa para que se publique, como se tal moción se aprobara. Isto di moito da secretaria que estivo presente, que permite que se chegue a un acordo ilegal, e di moitísimo máis dos membros do equipo de goberno, que non ven senón a ratificar pois a continua ilegalidade na que se move vostede. Estamos falando da redacción da acta. Se a vostede lle parece ben a redacción da acta, fale do tema. Os xuicios sobre o que sucedeu ca moción ou o que sucedeu ca prensa, depois, se quere, falamos nunha pregunta, non ruego, no que vostede queira. Ahora mesmo estamos falando da redacción. Algo que decir a redacción da acta? Sí, é que vostede, o que acaba de decir vostede, vai quedar reflexado na acta. Vostede acaba de decir que isto morreu aquí. E non morreu aquí. Non morreu aquí. Vostede dixe, isto morreu aquí. Señora Alfonsín, algo máis que decir da redacción da acta? Eso é mentira. Señora Alfonsín, algo máis que decir da redacción da acta? Outra mentira máis. Voulle retirar a palabra por primeira vez hoxe. Algo que decir da redacción da acta? Que é unha mentira o que acaba de decir vostede. Pero non estamos falando do que dixen eu, estamos falando da redacción da acta. Algo que decir da redacción da acta? Que iso nunca se debe de producir. Punto. Estamos falando da redacción da acta. Nunca se debe de producir. Válelle vostede a redacción da acta? No. Válelle vostede a redacción da acta? No, debería retirar. O Partido Popular non lleva a redacción da acta. Se é ilegal, debe retirar. Portavoz. Sí, boas tardes. Volve a darnos explicacións o voceiro do PP. Simplemente indicar que a prensa foi comunicado unha proposta da alcaldía ou un oficio da alcaldía dirixido á Xunta de Galicia. Non foi a moción a que se dirixeu, a que se publicou na prensa, ni a que se enviou á Xunta de Galicia. Que volvemos a incidir de que foi así. E, bueno, simplemente, vamos, lógicamente, vamos a aprobar a acta, claro. Portavoz de Unidade Veciñal. Sí, vamos a aprobar a acta, que era o que estábamos falando, de aprobar a acta, non estábamos falando de outra cousa, como pretende decir aquí o portavoz do Partido Popular, que sí, vamos a aprobar a acta, evidentemente. Gracias. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Nada que decir. Gracias. Vamos proceder á votación para a aprobación da acta da sesión do día 8 de abril. Votos a favor da acta? Votos en contra? Abstencións? Gracias. Punto seguinte da orde do día. Unha proposta en defensa dun modelo de enerxía eólica sustentável, xusta e galega frente ao espolio e a depredación. É unha proposta que fai o Goberno Municipal que paso a ler ahora mesmo. O Grupo de Goberno do Concello de Douro presenta a seguinte proposta. Exposición de motivos. Galicia sofre hoxe un boom eólico sen precedentes.
As grandes empresas do oligopolio eléctrico e os gobernos da Xunta e do Estado están a aproveitar a necesidade de desenvolver unha transición enerxética que abandone enerxías fósiles para repetir a historia, facer que Galiza sexa unha gran produtora de enerxías en capacidade de decisión, cun modelo expoliador e depredador deseñado ás nosas costas e ao servicio das grandes empresas, sen participación social e sen garantías de protección medioambiental, nin de que o beneficio económico obtido sexa empregado para reverter na xeración de riqueza no noso país. Esta expansión eólica está a desenvolverse sen unha adecuada planificación e control público e sen garantías para a participación social, a salvagarda do patrimonio natural e dos usos sociais e económicos do noso territorio. Baixo a coartada do verde, asistimos a un lavado de cara dirixido polo propio oligopolio eléctrico a quen a Xunta de Galiza e agora tamén o Goberno Central poñen unha alfombra vermella. Este desenvolvemento, que podería parecer positivo, estáse a dar de forma abrupta, sen consenso coa sociedade dos lugares afectados e, en moitos casos, a través de unha fraudulenta fragmentación dos proxectos en proxectos máis pequenos para ocultar o seu verdadeiro impacto. Recentes sentenzas xudiciais como a das Dónnigas ou a da Serra do Iribo dan conta desa situación e sinalan tamén o papel da Administración galega á hora de rebaixar garantías ambientais e desprotexer espazos singulares, converténdose en parte activa dos problemas que se están a dar ao favorecer o modelo depredador. É necesario apostar polas enerxías renovables, pero hai que ter en conta que non poden ser renováveis, que non por ser renováveis son inocuas e que tamén deben avaliarse os seus impactos. Nos últimos anos, cunha forte oposición social, o Goberno galego aprobaba a coñecida como Lei de Depredación, Lei 5 de 2017 do 19 de outubro, de fomento da implantación de iniciativas empresariais en Galicia. E, máis recentemente, coa coartada da COVID-19, seguía o camiño da desregulación e descontrol eólico aprobando a Lei 9/2021 do 25 de febreiro, de simplificación administrativa e de apoio á reactivación económica de Galiza que afonda na reducción de prazos e que pon o territorio galego ao servicio da implantación eólica. Así mesmo, isto acontece despois de que o Partido Popular bloqueara durante os seus gobernos a ampliación da protección de espazos que hoxe deberán estar blindados pola súa importancia para a preservación da biodiversidade e a loita contra a crise climática. Ademais, isto acontece nun momento de crise industrial onde, curiosamente, ao mesmo tempo que Galicia bate récords de xeración eólica, bate tamén récords de desmantelamento industrial. Non só hai vinculación desta expansión a proxectos industriais, senón que vemos como empresas vinculadas á fabricación de componentes pechan ou son deslocalizadas, como Isobat ou Siemens Gamesa. Aínda que Galiza nunca antes xerou tanta enerxía eólica, no 2020 foi a segunda comunidade do Estado, e seguimos exportando enerxía eléctrica para outros territorios, non obtemos un retorno xusto que compense o impacto social e ambiental. O noso papel xerador ten que traducirse nun vector de crecemento e desenvolvemento económico no lugar de empobrecernos como fai este modelo absolutamente expoliador. É necesario un cambio de modelo que defenda a participación pública no sector a través dunha empresa pública galega de enerxía e da participación da Xunta de concellos e de colectivos como asociacións veciñales ou comunidades de montes. Así mesmo, Galiza debe ter dereito a decidir sobre como desenvolver a súa planificación enerxética. Hoxe é un clamor social a corrección da antidemocrática falta de transparencia e información que existe e garantir mecanismos de participación para a sociedade galega. Por estes motivos, desde o Grupo de Goberno, reclamamos un cambio de rumbo a prol dun modelo de enerxía eólica sustentável, xusta e galega fronte ao espolio e a depredación. Por todo o exposto, o Pleno do Concello acorda demandar á Xunta de Galiza as seguintes medidas: desenvolver e aprobar un novo marco regulatorio do sector eólico que incremente as garantías sociais, económicas e medioambientais, a comezar por un novo plan sectorial eólico que conte cunha amplia participación dos xentes implicados, asociacións veciñais, agrarias, ecoloxistas, sindicais, centros de investigación, comunidades de montes, etc. É un amplo proceso de exposición pública co fin de suscitar o maior consenso posible, tendo en consideración as necesidades de Galiza e o papel de outras tecnoloxías. Segundo, dar rango de lei ao impulso de plans de desenvolvemento industrial asociados ás novas instalacións, establecendo medidas para que as autorizacións de novos parques eólicos se vinculen a proxectos industriais que xeren riqueza e emprego no país e favorecer que unha parte das componentes sexan desenvolvidos en Galicia. Terceiro, impulsar medidas para garantir a socialización dos beneficios do papel xerador de Galiza e o retorno económico para o noso país, apostando pola constitución dunha empresa pública galega de enerxía e fomentando a participación pública da Xunta e dos concellos galegos, así como das persoas propietarias de terras, comunidades de montes e propiedades agrogandeiras, de maneira que xere rentas complementarias. Así mesmo, impulsaránse formas de democratización da enerxía como as comunidades enerxéticas, os parques enerxéticos comunitarios e o autoconsumo enerxético. Cuarto, incrementar a vixilancia
sobre as garantías medioambientais para asegurar o incumplemento do principio de prevalencia da protección ambiental sobre a ordenación territorial e urbanística, a precaución respecto das posibles intervencións que poidan afectar negativamente ao patrimonio natural ou a biodiversidade e máis a prevención dos problemas derivados da crise climática. Singularmente, paralizar cautelarmente os proxectos de todos os parques eólicos en proxecto ou en tramitación que esteas incluídos dentro de áreas propostas anteriormente para a ampliación da rede de Natura e non autorizar novos parques eólicos que estean situados nestas zonas, realizar unha fiscalización da totalidade de proxectos en proxecto ou tramitación no noso país para localizar casos constitutivos de fraude de lei, ser en fragmentación de proxectos que comparten localización e infraestructuras e que, polo tanto, deben ter unha avaliación conxunta como un único proxecto, emprendendo as accións oportunas para impedir esta fragmentación. C. Impulsar un proceso participativo para desenvolver figuras de ordenación de protección do territorio, ampliación da rede de Natura, estrategia de infraestructura verde, áreas de interese paisaxístico, plans de protección de especies e hábitats declarados de interese comunitario e de interese prioritario. Quinto, garantir unha verdadeira política de transparencia, información e participación cidadá tomando as seguintes medidas: mellorar a información disponible a través do Rexistro Eólico Galego, modernizando e incorporando acceso áxil a toda a información relacionada, proxectos, prazos, resolucións do DOGA, mecanismos de consulta, identificación dos entes promotores, características da instalación, etc., de forma clara e intuitiva. B. Promover unha oficina específica con servicios presenciais e telemáticos ao obeiro do INEGA para o asesoramento técnico administrativo ou de mediación necesario para a cidadanía, asociacións de veciños, comunidades de montes e outros colectivos afectados pola expansión industrial eólica. E C. Poñer en marcha as demandas do Observatorio Eólico Galego respecto das recomendacións de transparencia, participación pública e difusión de modelos de contrato para particulares e comunidades de montes e mecanismos de negociación. Bueno, aquí acaba o texto da proposta. Vamos dar un turno para a explicación do voto a cada portavoz municipal. Portavoz do Partido Popular, por favor. Ben, resulta curioso que sexa o Partido Socialista o que fale aquí de desmantelamento industrial en Galicia, cando desde Madrid, co apoio de Podemos e o BNG, está a tramitar unha lei de costas que vai absolutamente en contra da industria en Galicia. Resulta sorprendente que sexa o PSOE o que fale de desmantelamento industrial cando é o Partido Socialista desde Madrid o causante do desmantelamento e venta de empresas como Alcoa, que son empresas estratégicas. Fala vostede de crear unha sociedade pública cando vai todo a evolución da economía, cando menos en Europa, vai xustamente en contra da conversión en empresas públicas do que constituyen servicios que o mercado pois atende mellor. Fala vostede do retorno económico. Debe ser vostede que xa hai un canon que se reparte entre os concellos, entre as comunidades de montes, nos parques que generado polos parques eólicos. Fala vostede de falta de transparencia, cando hoxe tiñamos na prensa que máis de 40 solicitudes para que dera explicacións ao goberno do Partido Socialista nas Cortes en Madrid pois non se levaron a cabo gracias ao apoio dos independentistas cataláns. Un goberno do Partido Socialista que se está a caracterizar xustamente pola súa falta de transparencia. Fala vostede aquí sobre como se debe de xestionar a enerxía eólica sustentável para que se socialice os beneficios cando con este goberno do señor Sánchez, do Partido Socialista, dos Podemos e máis do BNG, resulta que temos a maior subida do precio da luz. Bueno, pois penso que o Partido Socialista ten bastante que arranxar primeiro na súa casa para que veña a intentar dar leccións de como se debe xestionar cando Galicia é, hoxe por hoxe, unha das comunidades autónomas con menor taxa de desemprego. Nota vostede? Sí. Gracias, señor Casado. Perdón, señor presidente. Bueno, iba yo a dicir eu, perdón. Gracias, señor Casado, por a súa intervención. Ven a falarnos de toda en esta proposta, venos a falar do Partido Socialista, do que ben fai. O que non fala nada do seu jefe, o señor Feijóo.
nin arre, nin xo. Con isto, quero decir o que está sobre o modelo eólico que estamos tratando en Galicia. O PSDG, PSOE, ven de apostar por este novo modelo de Galicia, contando ca participación de todos os sectores implicados, e non das grandes empresas do que conta o señor PP, o acaparador de pantallas. E por eso debemos de actualizar ese plan sectorial eólico de Galicia agora no século XXI. Debemos modificar a regulación para establecer o canon eólico e o Fondo de Compensación Ambiental sexen establecidos pola potencia instalada de cada parque eólico para actuar sobre as melloras nos concellos e nas comunidades locais afectadas pola instalación de ditos parques con repartos obxectivos, utilizando a súa recaudación. Nos terrenos da Comunidade de Montes, que vostede nombra, propoñemos que, ao igual que figura na regulación en outras autonomías, o canon ou renda non podería ser inferior ao 3% dos produtos obtidos. E no ámbito da transparencia e participación, publicar un contrato tipo para favorecer a transferencia e garantías dos propietarios rurais. Fomentar, desde a Administración Autonómica, cousa que non fai, fórmulas de negociación previa entre o promotor e o propietario, necesarias antes dun posible inicio de declaración de utilidade pública, para un posterior procedimento expropiatorio, co obxectivo de favorecer unha negociación equilibrada. A creación dunha oficina de asesoramento técnico, administrativo e medioambiental. Iso cousa que non fai da Xunta de Galicia actual. E no ámbito patrimonial e medioambiental, deberíase paralizar a implantación de proxectos eólicos en zonas que fosen incluídas nas previsións de ampliación da rede Natura 2000, como fai a Xunta de Galicia actual. Someter á avaliación ambiental estratégica o plan eólico, como decía, do 1997. En tanto que non se proceda a esta avaliación, maximizar o rigor nas avaliacións ambientais dos proxectos. E, por último, aumentar a distancia mínima das instalacións eólicas respecto das vivendas e explotacións agrícolas e gandeiras para compensar a tendencia a instalar muiños cada vez máis grandes. E, finalmente, indicar que, lóxicamente, o Grupo Municipal Socialista vai aprobar esta proposta. Gracias. Portavoz de... Bueno, eu que quería facer un pouco de historia, porque hai que lembrar que o plan eólico do bipartito do PSOE-BNG foi anulado por o goberno de Feijóo nada máis chegar ao goberno en abril de 2009 para favorecer aos seus amigos das corporacións eléctricas. O famoso abrazo da Plaza do Obradoiro o día da súa investidura con un dos principais beneficiarios da anulación daquel reparte eólico é moi significativo. Non sabemos cal dos dous estaba máis contento aquel día. Aquel plan prevía a participación pública nas sociedades que se constituíran para a explotación do noso vento e daba moitas vantaxes económicas e sociais a todos os veciños que podían sufrir os impactos dos muiños de vento. Pois, ano máis tarde, en 2015, o Tribunal Supremo confirma a legalidade daquel reparte eólico, en contra do que nos viña contando a Xunta de Feijóo. Asistimos na actualidade a unha verdadeira vaga de proxectos de parques eólicos en man maioritariamente de grandes empresas, cunha legislación feita á medida, e lánzanse ao suculento negocio do noso vento. Sobre portas xiratorias e abrazos no Obradoiro, 3 de cada 10 ministros dos gobernos de Felipe González, Aznar ou Zapatero acabaron en nómina de empresas enerxéticas. Ou máis cerca, o caso de Beatriz Mato, traballando para Grinalia, empresa que autorizou parques eólicos sendo conselleira. A pregunta é, para quen traballaron no seu paso polo goberno para a xente ou para as empresas que despois lle pagan altos salarios? Isto prodúcese nun marco normativo que favorece a implantación de parques eólicos con criterios moi baixos a nivel paisaxístico, ambiental e cultural. Por exemplo, no veciño Castro Valente, onde a Xunta de Galicia nega a cualificación de BIC en previsión de un futuro parque eólico nas súas inmediacións. Pero todo isto é tan chafalleiro que no fronte judicial xa empezan a ver os efectos, coa anulación de 2 parques no último mes, como xa se digo aquí. Dixo aquí, en Sasdónigas, en Mondoñedo, e no Iribio, en Samos e Triacastela, con sentencias contundentes. As nosas aldeas do monte ou as comunidades de monte non teñen ningunha ferramenta que permitan a participación do negocio sometidos aos mínimos estándares de sostenibilidade social e ambiental, e a Xunta de Galicia está a darlle o derradeiro impulso para a súa desaparición.
Quen vai quedar nas nosas aldeas cun parque eólico ao lado onde, por exemplo, xa non se pode ver a súa TVG, sequera, e soportar o inmenso ruído das palas girando. Os propietarios dos terreos non salen beneficiados en nada en toda esta carreira polo vento. Non se permite a particulares ou cooperativas das comunidades afectadas participar no negocio eólico, ao contrario do que sucede en Alemanha ou Dinamarca, onde o 85% da capacidade eólica está nas súas mans. O exemplo temos na comunidade de Montes da Cruz do Abelán, por exemplo, que se falou aquí das comunidades de Montes. Están instalados 5 moinhos de vento. Reportan ás súas arcas escasamente 12.000 euros. En total, alrededor de 2.400 euros por aerogenerador, e coa obriga de manter as pistas do monte comunal en perfecto estado para poder acceder aos mesmos sin compensación ninguna. Pero poñamos un exemplo dun pobo de 2.600 habitantes, na Baviera alemana, un nombre moi raro, Wilpolried, na Baviera alemana de Angela Merkel, non é comunista, precisamente, onde producen a súa enerxía con 11 aerogeneradores, paneis fotovoltaicos e unha planta de biogás, e aínda lle sobra para poñer no mercado. Co plan eólico que temos agora mesmo aquí, isto aquí non se pode permitir, non se permite. Ademais de existir o esperpento de que a fibra óptica, por exemplo, pasa pola aldea de Bustelo para o parque eólico do Monte Treito, pero non para nos veciños de Bustelo. Animo a ver o Rexistro Eólico de Galicia en internet, onde se poden apreciar o mapa de Galicia cas novas solicitudes. Vemos que en azul están as que hai agora mesmo e o resto dos colores son os que se van a implantar. Así vai quedar Galicia no futuro. Eso animo a todos para que o vexan en internet. Bueno, por todo o anterior, imos votar a favor, evidentemente. Sí, bueno, eu, por parte do BNG non queda moito máis que engadir. Vou a simplemente dar unhas pinceladas do que aquí se expuxo, porque me parece que o máis importante é tendo en conta o que temos en riba da mesa o marco legislativo. O marco legislativo son as leis do Partido Popular de Galiza, 2/2016, pero sobre todo chama moitísima atención como en plena pandemia de 9 de 2021 se fai este atropello con uns intereses que, como acabamos de ver, son regulados vía DOGA para as empresas. Simplemente, no que se refire a tal e como está a situación, imagínense uns veciños de Bustelo ou uns veciños de Pesegueiro, de Traxeito, de calquera das nosas aldeas que lles veñan con unha proposta como a que acaban de expresarlle aquí, acaban de ensinarlle aquí tal cual está proxectado. Pois podría ser declarado tal cal está a lei, un solo rústico de especial protección de infraestructuras. É dicir, sen querer, os veciños ao lado das súas casas poderían ter un polígono industrial. Esa é a realidade que ten agora mesmo a lei do solo e a realidade que ten agora mesmo encima das cabezas dos veciños de Dodro se levan adiante un plan eólico como este. Simplemente acabo dicíndolle ao portavoz do Partido Popular que, mire, non estaba falando o PSOE, estaba equivocado, ben como sempre, cos deberes sen facer ao pleno. Falaba en nome do goberno. Falamos agora os portavoces, agora tócame a min como portavoz do BNG, antes falou o portavoz da Unidade Veciñal e antes falou o portavoz do PSOE. Estaba falando o goberno de Dodro. E o que estaba dicindo era algo moi claro. Dicíalle que non fai moi ben os deberes e ven ao pleno falando de Alcoa. Eu creo que Alcoa, que na privatizou, foi Aznar. Pero, bueno, tamén lle convido a que prepare ben os plenos e que mire ben as cousas. Non é un canon o que hai aquí en riba da mesa, é un canón para a sociedade, que é moi distinto. E, por último, porque moitas das cousas xa se dixeron aquí na manifestación do outro día na Praza do Obradoiro, que se aquí se falou da Praza do Obradoiro, estaban moitas asociacións, moitos colectivos, moitas comunidades de montes. Había xente de moitos partidos políticos, de moitos, pero do PP non había ninguén. Nada máis.
Pois moitas gracias. Vamos a proceder á votación da proposta. Votos a favor da aprobación? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por maioría. Seguinte punto da orde do día. Mocións de urxencia. Non hai ningunha presentada. E punto D, control do Goberno. Os puntos rogos e preguntas. Rogos non hai ningún escrito. Se quere presentar un rogo oral, alguén, portavoz do Partido Popular? Portavoz do Partido Socialista? Portavoz da Unidade Nacional? Nada? Bueno, pois pasamos ás preguntas. Nas preguntas hai 3 preguntas orais. A primeira, por favor, é a número 356. Na parcela con número de referencia catastral 15033B 50200111000PF vanse a realizar unhas obras das que non temos constancia da súa autorización. Pódenos confirmar cando foron autorizadas as obras nesa parcela e o número de licencia expediente correspondente? Pois contestarlle rápido, pronto, mire, os expedientes sobre este e outros asuntos están a exposición de todo o mundo na página web do Concello, están nas actas da Xunta de Goberno Local. Seguinte pregunta, por favor. Non saben que é Xunta de Goberno, non? Pois non. Pero hai un expediente sobre esa parcela, non? Mire vostede por favor, mire vostede na Xunta de Goberno Local, están a disposición de todos os veciños. Canto máis do portavoz da oposición e dos concelleiros que teñen o deber de revisalo. Se vostede sabe, vostede ven con esta pregunta, pude haberla traballado un pouquiño máis, non? Se hai un expediente, supoño que teremos acceso ao expediente. Me imagino que habrá un expediente e terán vostedes a un expediente como teñen sempre. Siguiente pregunta. Si, non, digo eu, siguiente pregunta, digo eu a vostede. Sí, xa lle dixen, hai un rato. Hai unha nova ampliación da rede municipal de suministro de agua para dar servicio á parcela con referencia catastral, a mesma que citei antes. Podenos confirmar cando foi aprobada a factura desa obra? Encenda o micrófono. A ver, perdón, repito. Hai unha nova ampliación da rede municipal de suministro de agua para dar servicio á parcela con referencia catastral, que é a mesma que repitín antes, que dixen antes. Podenos confirmar cando foi aprobada a factura desa obra e o seu importe, así como quen foi a empresa encargada da súa execución? Contolle, hai máis que unha nova ampliación da rede de suministro de agua. Hai unha ampliación bastante importante da rede de suministro de agua municipal na zona este del Estrobe, detrás do zona Palacio, na zona de ampliación de nuclear, hai unha ampliación da rede municipal de suministro de agua e da rede de saneamento. Tamén hai unha ampliación que está en Tarrío, por fin se conectou a depuradora de... Por fin se conectou a depuradora de Tarrío a rede municipal de saneamento. Tamén se fixo como chaman, o permiso de Pexegueiro, que estaba sin autorización de verquido, tamén se tramitou por fin despois de 18 ou 20 anos de funcionamento desa depuradora. Todas estas obras forman parte dun plan municipal de mellora do servicio que presta este Concello. Se fixeron con medios propios e non hai ningunha factura, non hai ningunha empresa, nin hai ningunha factura desa obra, como vostede entende, como vostede explica. Fixeronse todas con medios municipales. E as facturas, pois non sei a que factura se refere despois desta explicación. É que non, sí. Explíquese mellor, mire. Quere dicir que a rede municipal de suministro de agua se ampliou. Sí, xa lle estou contando, non lle valeu. Se ampliou en toda a zona, sí. Que a tubería, e iso foi feito polos empleados... Sí, do Concello, sí. E da empresa concesionaria. En colaboración ca empresa concesionaria, sí. E a empresa concesionaria non son medios municipales, son medios municipais e empresa concesionaria do servicio. Vayamos entonces, porque Vayamos a donde vostede queira. vostede está dicindo unha cosa que... Vayamos a donde vostede queira. En concreto, lle estou preguntando polo tramo da rede municipal de suministro de agua que dá... Pero estou dicindo que ese tramo non é ni máis ni menos que un plan que fixo o Concello. Vostede o que pasa é que non entende cando non quere entender. A ver, eu lle explico a vostede.
o Concello, este grupo de goberno, este Concello que estou presidindo eu agora mesmo, dentro das súas funcións, decide mellorar o servicio, vale? O servicio que prestamos. E entonces asumimos unha serie de obras que afectan a varias parcelas da zona este del Estrobe. Volvo e repito, zona este, zona de núcleo rural, de ampliación núcleo rural. E dentro desas obras, creo que está suficientemente explicado, que se fan con traballadores municipais e coa empresa concesionaria do servicio. Vale, entendo que está bastante explicado. Agora, se quere vostede facer outra pregunta oral, pois agradezco yo. Pero ten unha pregunta antes escrita, por eso digo, entonces, despois, se quere vostede facer alguna pregunta oral, agradezco yo. Outra pregunta escrita sobre as contratacións de... A día de hoxe, polas informacións que temos, o goberno municipal tripartito, despois de 2 anos gobernando, ainda sigue cas irregularidades relativas aos contratos de asistencia técnica urbanística, contrato de consultoría e asistencia técnica en materia de obras públicas, contrato de asesoría legal, contrato de servicio de asistencia no fogar, contrato de auditoría, ao que se lle suma a contratación dun sustituto para cubrir a praza de auxiliar administrativo en servicios sociais e xa daba en torno aos 9 meses, se non máis, sin cubrir. Está o señor alcalde en condicións de poder confirmar cando se van a iniciar e rematar os procedementos de contratación necesarios. Estamos facendo todo o posible para arranxar as irregularidades que deixou o anterior goberno en materia xusto de todos estes contratos. De feito, hai un pliego iniciado como asistencia técnica en materia de consultaría, un contrato de asistencia legal, estamos traballando nese proxecto, nese pliego, etc. Tamén no contrato de servicio de asistencia fogar. Quero dicir que estamos traballando en eso ao revés do que había feito o anterior goberno. Pero é máis, a pregunta concreta de se cando se vai cubrir a plaza, pois mire, estamos traballando moitísimo na elaboración de listas de traballo temporal para ter non só cubrir esa plaza, sino cubrir as seguintes plazas que queden vacantes, bolsas de traballo, efectivamente, bolsas de traballo, e é un proceso que é complicado, que é largo, non sei se vostede o coñece, creo que non, porque non o fixo moito durante os 8 anos que vostede gobernou. Non, sí. Entón, pretendemos evitar os problemas surxidos de unha baixa, pero nese puesto, na Seguridade Administrativa de Servicios Sociales e en outros puestos. Vale? E entón, me imagino que será cuestión de días, en concretamente o tema de servicios sociales. Non hai máis preguntas escritas. Algúnha pregunta oral? Ten unha do pleno pasado. Sí, perdón, sí, tiña aquí. O 25 de... Bueno, ten unha pregunta e a contestación é que ten vostede o expediente completo. Pois pasouse a vostede, teño conhecimento que vostede ten un expediente completo este. Se pregunta polo procedimento, non polo expediente, non nos sabe. Vostede non sabe o procedimento neste tipo. Non, vostede pregunta aquí que tipo de procedimento pois ten vostede o expediente completo, mire vostede. De que non ten máis. Usted pregunta e eu contesto. Ten vostede o completo o expediente. Algúnha cousa máis, algúnha pregunta máis oral? Sí. Mire, nos pode decir a que irregularidades se refiren en termos de contratación, porque cando se rematou a legislatura, o goberno do Partido Popular, todos eses servicios tiñan contrato en vigor. E vostede ten aquí, nos seus informes económicos, unha folla con reparo. Sí. Entonces, nos quere dicir que servicios non tiñan carecían de contrato en vigor? Mire, cando nos chegamos aquí, vostede tiña un contrato, por exemplo, con unha empresa de recollida de animais de dudosa legalidade, que costou ao Concello máis de 25.000 euros. Por exemplo, Tiña un contrato de dudosa legalidade, que estamos cunha empresa para recollida de animais, asinado por vostede, sin ninguna fiscalización. Sí, de animais abandonados. Sí. Ou non se acorda xa? Perde a memoria? Bueno, cando marchamos de aquí, 25.000 euros, sí, señor. Apúntese o tanto. Cando vostede marchou de aquí, o contrato da asesoría de urbanística estaba exactamente igual que ahora, sin contrato. Recordo ya vostede. Porque además vostede pregúntame eso en o contexto.
E que máis? Por certo, e a asesoría técnica urbanística está exactamente nas mesmas condicións que estaba cando deixou vostede, exactamente igual. Entón, dito isto, pois, non sei se queren máis aclaracións. Ben, mire, na resolución figura un contrato para unha subvención, un contrato de reforma ou de arranxo do Centro de Artes Técnicas que fai estudio técnico. E, mire, ese proxecto que fai estudio técnico, sabendo que estudio técnico, pois, esa empresa, pois, non existe, non ten contrato en vigor, e foi feito o contrato, porque ten que haber un contrato, ten que haber unha autorización para facer ese proxecto. Ese proxecto está feito con coñecemento da actual secretaria? Pois xa yo contesto no seguinte, porque ahora mesmo non sei cando se encargou o contrato, exactamente as datas. É posible o proxecto, non sei que sería... Ten unha resolución. Pois non a sei todas de memoria, xa yo contesto na seguinte. Non sabe se a secretaria está ao tanto ou non? Non teño por que saber. Que sí, se non hai reparo, que sí. Me imagino, pero xa yo contestarei, xa yo contesto no seguinte pleno. Se contesta no seguinte tema. E respecto, volvendo ao tema do suministro de agua, a empresa concesionaria, ou empresa concesionaria, é justamente concesionaria por eso, porque ten a concesión e ten a competencia, e solamente esa empresa pode realizar as ampliacións da rede e non a poden facer os empregados do Concello. Entonces, ten algún inconveniente vostede recoñecer que a ampliación feita no lugar de Destrove foi feita pola empresa concesionaria? Ten algún inconveniente en decir canto pagou? É que non teño ningún inconveniente en decir que a ampliación feita en Lestrove, vamos a ver, vostede sabe que hai un post pedido para Lestrove para a mellora de suministro. Sabe vostede que está pedido? Cando non aprobou o post, por certo, non? Recórdolle, cando non, pero eu estou falando deso. A mellora dos servicios, a mellora, ver, non vou entrar en debate. Cal é a pregunta? Si esa ampliación do suministro da rede de agua foi feita pola empresa concesionaria ou por que empresa foi feita? Non foi feita pola empresa concesionaria, tal como se contestou na primeira vez, foi feita por empregados municipales do Concello, dentro dun plan de mellora do servicio. Queda claro? Vale, siguiente pregunta oral. Siguiente pregunta, digo eu. Diga. Por favor, algunha outra pregunta oral máis? Siguiente pregunta. Entonces, pode confirmar vostede, da súa resposta se deduce, que foi feita un tramo específico e concreto da ampliación da rede de suministro de agua para dar servicio a esa parcela en concreto. Non vou a confirmar eso. Ben. Os feitos están Algunha aí. pregunta máis? Non. Sí, eu Vale. tenho unha pregunta oral. É un tema que xa se debateu e xa se comentou aquí en varias ocasións, pero creo que hoxe queda máis que evidente que o señor alcalde non utiliza nin o mesmo temo, nin o mesmo tono, nin as mesmas verbas para falarlle a todos os concelleiros que formamos parte deste pleno. E quero lle preguntar ao señor alcalde cando vai a utilizar o mesmo tono con todos, e a mesma ironía e o mesmo sarcasmo con todos, exactamente igual, porque cando falou antes co concelleiro de Unidade Veciñal falou moi baixiño e díxolle o tempo, e a nós non o di en ese momento, desa forma, está grabado, pode publicalo e publique tamén esta pregunta. Gustaríame saber cando nos vai a falar no mesmo tono a todos e co mesmo respeto, por suposto. Hubiera preferido que vostede non me fixera a pregunta, porque, mire... Sí, por suposto, eso tamén o teño claro. Sabe cando vou actuar así? Cando vostede pida permiso a entrar no salón de plenos chegando tarde. Perdón. A quen? Perdón, Perdón, ao alcalde. pedín permiso. Ao Que alcalde. usted non mirara nin pa min é outro tema. Aquí non pideu... Pedín permiso a entrar. Non pideu permiso a ninguén. E pedín disculpas. E fago sempre cando chego tarde. Perdone, está grabado e hai xente aquí. Sí, non pideu permiso a ninguén. O primeiro. E o segundo. Eso non nos justifica para vostede para que non sepa falar con respeto aos membros desta corporación. E o segundo, tratarei con respeto aos portavoces en función do con respeto que me traten a min.
Eu Vale, pido como que alcalde, se escoite, trate a todos igual. E eu pido a vostede que se trate Pregúntolle cando. que se trate cando se trate a este alcalde co mismo respeto que se trata Vale, por moi parte ben. dos outros Pois portavoces. facendo unha pregunta, leendo unha pregunta. Que é respetando, que é respetando o Señor alcalde, leendo Punto. unha pregunta, Algunha pregunta fálase máis? normal, Quedoulle- porque a quedoulle- pregunta non quedoulle se claro. lee con tono irónico ni sarcástico. Quedoulle claro cando Pero vou bueno, actuar así. quedou grabado, publique vostede. Quedoulle Nada claro. máis. No, está publicándose en directo. Quedoulle claro a vostede a resposta. Quedoulle claro a vostede a resposta? Pois perfecto, pois agradezco. Cando vostede actúe co mismo respeto que actúa o alcalde con ustedes. Algunha pregunta oral máis? Algunha pregunta oral máis, non? Pois moitas gracias por vir e levantas a sesión ás 9:15, 8:45, non? Gracias.